Una vez máis, a dereita volve a insistir no seu discurso de falsidades, poñendo en cuestión a viabilidade das nosas pensións. Trátase dun engano deliberado, co que únicamente pretenden justificar o desmantelamento do sistema público e universal das pensións para seguiren a favorecer os planos privados dos que se lucra a grande banca privada. Queren instalar a idea de que non nos podemos permitir ter pensións públicas. E nós, o que decimos, é que o que non nos podemos permitir é seguir a ter pensións de miseria. 6 de cada 10 pensións galegas están por debaixo do salario mínimo interprofesional. E un 15% máis baixas que a media estatal. Se hai que modificar as pensións, será para blindar o seu carácter público e universal e aumentar as súas contías para asegurar un retiro digno. Con ese objetivo estamos a traballar desde o colectivo de xubilados e xubiladas e pensionistas da CIGA. É precisamente por iso que chamamos a toda a clase traballadora, a activa e a retirada, a manifestarmos o sábado en Santiago para decirlle ao Partido Popular de maneira firme e contundente: non imos tolerar que nos rouben as nosas pensións. Defendamos os nosos dereitos.